¿por qué se llaman Terians? Porque su normal sona moi mal. Ala vai. Ti consideraste Terian? Pois eu nunca o vi mexar que aprendo levantada, Por lo menos non teño pito rosa como os cans. Nin che engancha cando fabes. É que te imagínate, tes un can, un mastín e monta un e queda enganchado. Aí sí que iba a ladrar. Oh, tío, que iba a ladrar. Non pode ser. Dues Colombia. En la cama todos somos Terian. Vaya animalada. Nunca mellor dite. Igual é unha nova movida de condón, especiales para Terians. Para que non se enganche. Vanos funar a todos por meternos cos Terian. Vamos a aparecer na casa 45 cans. Que veñan, Dios mío. Aí vai facer un vídeo Dallas. Dallas Review Mini. Se meu can vai pola calle, empeza a montar a unha. O sea, se pasa ao revés, que faz? Si vades pola calle, eres tío que monta arriba da dueña da outra cadera. No. O mellor é porque terían que ir tomar polo cu. Tan cojones se levanta pola mañana e di, nah, eu síntome unha serpiente. A maior parte son cans. Home, porque ser serpiente é un coñazo que tens que ir arrastro toda a puta día. Aparte só nos collen animales bonitos. Non hai ningún que se sinta unha tenia. Non que se che mete polo cu. Fixo un andando a 4 patas, metelle semejante patada na boca. Pois cuidado que igual che morde, Porque huevos, teña ¿no? cuidado, se un can se che morde, despois aquí pica, non é? E se monta na veciña cápano. Logo ti estás escapado. No, pero non son serias. Pero andas en riba da veciña. Home, se me deixara... Vaya. Eu seguín a corriente. Por Uno min. máis de la manada. Non é bo día para decir esa frase. No.